Danse os primeiros pasos para converter a antiga finca do Teucro en Pontevedra nunha área residencial. A parcela conta con máis de 13.000 metros cadrados e sitúase entre as rúas Arcebispo Malvar e a Avenida de Uruguai. O proxecto permitirá gañar máis de 3.000 metros cadrados pro espazo público da cidade. Inclúe zonas verdes, unha pista polideportiva e unha nova praza como zona de convivencia. É moi boa nova dicir que hai moi movimento sobre esta parcela do Teucro. A que se refiren estas novidades? Pois que xa entrou a proposta de proxecto de urbanización para as zonas verdes e espacios comúns nesta parcela. Poránse a disposición do Concello os case 4.200 metros cadrados de viais perimetrais e unha das 6 parcelas edificables nas que se divide a finca, de preto de 1.900 metros cadrados. As outras 5 suman unha superficie de case 19.000. Aquí o Sareb, promotor da actuación, planea construir un máximo de 190 vivendas. O investimento roldará os 1,1 millóns de euros. Importante, por tanto, para o Concello, dende dous puntos de vista. De un punto de vista sería pois este acondicionamento de zonas comuns, de novo espazo público, e tamén importante esa posta no mercado e o que supón de dinamización económica para o sector da construcción e, polo tanto, para o dinamismo económico da cidade. Ademais, hai outras 3 operacións inmobiliarias que comezarán próximamente na cidade. Plantexan a demolición de 3 edificios para construir novas vivendas. O número 3 da Rúa Arquitecto de la Sota, o 22 de Echegaray e os números 18 e 20 de Travesía de Iriña. É un feito de que se está construindo, é un feito que hai en marcha operacións urbanísticas moi interesantes, tanto no que ten que ver coa actividade comercial e económica do Concello, como no que ten que ver coa saída a mercado de novas vivendas. O Concello xa concedeu as licenzas para as actuacións en Echegaray e Arquitecto de la Sota. No caso dos edificios de Travesía de Iriña, aínda está en tramitación.